Moitas gracias, Luís. Non me vou estender moito porque seguro que seguiremos a falar arriba tomando algo, pero eu represento, digamos, a parte institucional, a parte da administración, que sí que é certo que dende a Consellería de Emprego, de Comercio e Migración, que xa sabedes que ampliou as competencias, o que nos deu tamén a posibilidade de recuperar a través do territorio moitas desas competencias, non solamente o emprego, senón tamén a pata do comercio, que estabas ti tamén a falar, e a parte de emigración, que vemos que ten moitos vínculos, non? Esa transversalidade é importante. Para a Consellería na que eu estou, o territorio é esencial, fundamental. E así se traslada en todos os proxectos que está a desenvolver e que configuran unha estrategia. Nos estamos a falar moito do ecosistema, do mapa de emprendemento. Ese ecosistema está perfectamente representado nesta mesa. Estamos as administracións dende todos os puntos de vista. Moitas veces decimos, aínda que sone moi idílico, que é importante estar un pouco por encima das ideoloxías, das cores, porque o territorio é común a todos. Ao final, eu creo que debemos de falar un pouco unha mesma linguaxe, non? Estamos aquí un territorio con 17 concellos nos que hai que identificar retos que van a ser comuns deses 17 concellos. Entón, temos que un pouco intentar captar en todos eses territorios, por encima de enfrentamentos ou diferencias, cales son eses retos, non? Entón, falamos de territorio, falamos de emprego e falamos de recuperación. Estamos a falar que se están a pechar negocios. Hai unha estrategia da Consellería que intenta ese relevo xeneracional, non solamente xeneracional, senón de xente que ven ou que busca algo e non sabe que esa panadería pecha. O mellor colle o reto dese negocio e monta algo que estaba aí latente e en o que pode integrarse no territorio. E o que buscamos é algo que non sexa estacional, xente que queira territorio. Estamos a detectar como, ademais, vimos dun evento de emprendemento no rural en Ourense, no que o primeiro que se viu é que a xente quere voltar ao territorio. Cada vez máis estamos a detectar ese cambio de mentalidade. O barco é un lugar idílico para os que viven aquí, pero que temos que trasladar os que non viven e que o mellor se o catan e se o testean, quererían estar, quererían retornar ou quererían entrar de novo, non? Xa se están empezando a falar non solamente de retornados, senón de novos entrantes, de nova xente que ven aquí e o mellor non son nin galegos, senón xente que ven de fora e que se establece. Dentro da Consellería estamos a traballar tamén cos colivings, coas aldeas modelo, que poñen a proba xente que ven de fora e lles ensina estes lugares, por un lado, por a parte do ocio, pero ao mesmo tempo coñecer artesanía, raíces e emprego. E aquí, eu que xa levo algún tempo bailando polo territorio en todos os sentidos, Sara, me lembro de vos en Coruña, nos premios da Fundación Roncel, moitos sitios, non? Me vou atopando en emprendemento, foron ese primeiro punto no que xa estaban a traballar os GDR, evidentemente, pero arrincaron do territorio todas esas enerxías, non? Eu creo que tenemos que tirar da xente que está no territorio, da xente que está buscando un territorio onde vir, da xente nova que xa empeza a pensar en volver a un territorio. Eu coñezo moitísima xente, tanto da miña familia, eu falo en primeira persona, pero tamén de fora, que está voltando á súa aldea. E as aldeas se están a poñer de moda de novo, non? Temos que aproveitar moitas das cousas que están a xurdir.
Bueno, o proxecto de Noemi para a Xunta ten moito en común co que se está a traballar dende dentro, non? Entón, se fala deste proxecto piloto no que queremos experimentar con este territorio, pero a idea é trasladalo a eses outros territorios que hai no territorio da nosa comunidade. Sempre digo que o que pasa aquí va a tirar do resto dos territorios. Temos que ser exemplo das cousas que pasan aquí e que van a mirarnos, non? Xa me encargarei eu que vengan a mirarnos, non? Pero sí que é certo que temos feito outras experiencias na zona de Carballiño, o que decía tamén Noemí que se fixo aí algúns anos, pero na parte de Ferrol tamén se está a traballar desde o territorio. Entendemos que a comarca, o territorio da comarca é un territorio fundamental que además xa existía en Galicia dende hai moitísimo tempo, non estamos a inventar nada, estamos quizáis a renovar ilusiones.